Eses son todos aqueles que a ortodoxia dunha religión señala co dedo e di que o son. O calendario acolle as manifestacións festivas relixiosas, os deuses e a súa relación co sol e a lúa, cos planetas e coas estacións. Isto é así desde que o mundo é mundo, pois ninguna concepción relixiosa actuou de costas ao calendario, nin esqueceu nunca o debuxo que cada noite formaban as estrelas no ceo. Polo tanto, o auténtico calendario é este. Dese xeito, hoxe podemos seguir as pistas de todos eses acontecementos a través dos 12 meses e comprobar como os ritos actuais respostan sempre a un antecedente que se perde nos séculos. Hereses, mergúllase nos tempos da última transición, cando o cristianismo aínda non era a religión do Occidente, e pescudan aquelas mapas comuns que van recoñecible a súa realidade actual, as costumes e cerimonias que crían ver desaparecer co seu avance. Ao longo de 6 horas, o documental amosa os xantares, as festas, as orxías, as probas de iniciación nos misterios de Mitra, a comunión de Quiqueón nos misterios de Leusis,